Bueno, antes de nada, o primeiro que quero decir, ainda que me conten nos 6 minutos, é dar vos as gracias por estar aquí. O feito de que nesta plaza xuntemos tanta xente como hai hoxe en día xa significa de que polo menos temos certa vontade de empezar a cambiar as cousas. Entón, por eso, moitas gracias por vir e participar de todos estes actos. Bueno, dito isto, agora comeza a parte dolorosa. É dicir, eu veño aquí a falarvos do complexo agroalimentar. Que é isto do complexo agroalimentar? Bueno, pois non son máis que as industrias que se dedican a transformar aquilo que os labregos e as labregas producen. Ben, pois comenzarei lembrando unha cousa que seguro que sabedes todos. A agricultura en Galicia ten un elevado peso na economía. É unha das cousas que nos caracterizan no contexto europeo. Pois igual, o que xa non sabedes tanta xente dos que estades aquí é que, a pesar desa circunstancia, importamos moitísimos máis alimentos dos que exportamos. É dicir, temos unha balanza exportadora e importadora de alimentos negativa. Algo debemos de estar facendo mal, non vos parece? É dicir, se digo que somos un área que ten unha especialización agraria bastante importante, como é posible que teñemos unha balanza deficitaria, unha balanza comercial deficitaria? Bueno, pois é moi sencillo de explicar. O que pasa é que exportamos leite cru, en moitos casos, para importar queixos e yogur, por exemplo. Exportamos carne para importar transformados cárnicos. Isto non parece que teña moita lógica, polo menos moita lógica económica, non? Como é posible que fagamos eso? Bueno, pois a explicación desto é que aquí temos moi poucas industrias transformadoras de alimentos, de produtos do sector primario, e ademais as poucas que temos están especializadas en produtos que teñen un escaso valor engadido. Ben, isto pode sonar difícil de entender, entón vou a facer unha exposición moi simple e vou tratar de explicárvelo con exemplos concretos, que me vou apoiar no sector lácteo, que ademais os que somos do Lugo sabemos que ten moita importancia nesta provincia. Bueno, pois, un gandeiro, para aqueles que non nos saibades, produce, o sea, lle pagan o leite, que produce un valor por cada litro de leite que leva ao mercado de aproximadamente, en cifras medias, de 32 céntimos de euro o litro. Ben, pero se vos vades ao supermercado sabedes que non costa eso un brick de leite. Vale, collamos tamén un precio medio, 70 céntimos un brick de leite. Bueno, pois eso dá unha diferencia de 38 céntimos por litro. Pois eso é o valor que xenera a industria e a distribución, en este caso. Valor que implica tamén creación de empregos. A pregunta que nos temos que facer é a donde vai este valor e a donde van estes empregos. Bueno, pois os vou a dar un dato que igual algún vos sorprende e que explica moi ben a donde vai este diñeiro e estes empregos. Pois de cada 10 vasos de leite que se consumen no Estado español, 4 desos vasos de leite son producidos por gandeiros e gandeiras galegos. Pero sabedes que porcentaxe é a industria que está aquí, que se dedica a transformar leite? Bueno, pois as industrias radicadas en Galicia que se dediquen a transformación de leite apenas chegan ao 10% do total da industria láctea do Estado. Isto xa dá bastante que pensar, verdad? Bueno, pois as cousas non quedan aquí, porque aparte de ser poucas, temos outro problema. Vos decía antes que temos unha industria que xenera pouco valor, que se especializa en produtos de baixo valor acrescentado. Bueno, tamén vos lo vou explicar con un exemplo, e para isto me vades a permitir que utilice marcas comerciales. Espero que ninguén me poña problemas con isto, porque entre outras razóns, onde fun facer a compra, con unha libretiña fun anotando precios e marcas. Bueno, pois se vos vades a un supermercado e ides a zona onde están os produtos lácteos, vos vades a encontrar que tedes cantidade de produtos para elegir. Pois dirixémonos todos aos estantes onde están os chamados leites funcionais, que son esa cousa maravillosa que nos ofreceu a tecnoloxía alimentar, que é leite, que leva ademais moitísimas as cousas, que si omega 3, que si soxa, que si... Bueno, sobre isto daría tamén que falar para outra charla. Bueno, pois se vades aos leites funcionais, vos recordo, hai moitas probabilidades de que o leite que este dentro dese brick sexa producido aquí. Bueno, pois vou a coller un exemplo que me chamou a atención. Ulema omega 3 con noces. 1,36 euros o brick. Vale, 4 veces o valor que en orixen do leite. 4 veces. A donde vai ese valor? Preguntademos a donde vai ese valor. E o emprego que conleva a Aranda de Duero. Actimel, un clásico de alimentación. Bueno, 4,96 euros o kilo. 15,5 veces o valor
en orixe do leite. A donde vai este valor e este emprego? A Valencia, en este caso. Benecol, para que vexades que hai para todos, en este caso Caico, empresa, 9,3 euros o kilo, é dicir, 29 veces o valor en orixe do leite. Para onde vai de novo este valor e estes empregos? A Navarra. Non necesito dar máis explicacións, verdad? Entendedes todos o que quero decir. E onde está o problema. Pero que hai máis? Se nos comparamos cos países da nosa contorna, e me refiro con Europa, podemos coller por exemplo, Dinamarca. Se mirades por cada euro que producen os agricultores dinamarqueses, que valor xeneran as industrias que se dedican a transformalos, nos encontramos que por cada euro xeneran 2,5 euros de valor. Sabedes canto xenera a industria transformadora de alimentos galegas por cada euro que producen os nosos gandeiros? Bueno, os nosos agricultores. 60 céntimos. 60 céntimos. E non escollí, non pensedes que estou facendo trampas, que escollí Dinamarca porque teño os valores máis altos. É así en todos os países, polo menos do centro europeo. Podíamos escoller Alemania ou Italia, que tamén nos supera. Pero un último exercicio. Me puse a facer contas e comparei, reducindo o tamaño que ten o sector agrario dinamarqués e comparalo con noso, e ver, para facer unha comparativa de se as nosas empresas foran tan eficientes e tan grandes, e que houbera tantas como hai en Dinamarca, cantos empregos teríamos a partir da produción primaria que temos? Pois fixadenos, 30.000 empregos directos. 30.000 empregos directos. Diré apabullante, vale? Como podemos chegar a esos niveles? Bueno, pois evidentemente o que necesitamos é que a administración pública aposte decididamente por pechar o ciclo productivo en este país. Que eu sei que eso non é fácil, ni se consigue no corto plazo, pero hai alguén aquí que lera algunha vez ou que escoitara en calquer medio de comunicación unha sola política anticrisis que fora nese sentido. Si o lestes, contádemo que estarei realmente sorprendida. Pero, e remato, porque creo que me estou indo de tempo, pero quero rematar comentando que desta situación tan terrible que estamos vivindo, desta crisis, non salimos solo con actuacións dos políticos e dos planificadores. Aquí todos e todas as que estamos, as que vivimos nesta sociedade, temos moito que facer, porque afortunadamente vivimos nunha democracia. Unha democracia que pode ser imperfecta, o reconozco, pero o gran problema é que nos creemos que a democracia é ir cada 4 anos a botar papel nunha urna, e a democracia é moito máis que eso. A democracia é o poder que temos os cidadáns de cambiar a sociedade que nos rodea. E iso podemos facer todos os días, de moitas maneiras. E vos vou poñer un exemplo de como facelo, que ven moi ao conto do que vos estou contando. Utilizando o poder que todas e todos temos como consumidores. Que temos que facer? Pasar a ser consumidores conscientes, deixar ir ao supermercado e comprar aquel produto que é bom para nós e para o noso país, deixar de comprar aquilo que o poder económico quere que merquemos. Temos que deixar de ser consumidores idiotizados pola publicidade, que o que somos mayoritariamente. E con esto remato xa, o que temos, porque de non vai depender que vayamos a comprar o leite este chorras con leite e non sei que tal a 36 a 1,36 o kilo, o que vayamos a comprar o yogur de 4 euros o kilo, que vayamos a comprar yogur ou leite galego producido aquí, que xenera valor aquí, que xenera emprego aquí e que ademais é máis barato e de moita mellor calidade. Así que reflexionade sobre isto. De nós depende.